Boas tardes, vou a presentar sin micro, creo que o mellor micro que temos é a propia voz, e eu vou facer en galego como non, porque son as letras galegas. Esta peza que acabamos de tocar era o paso doble de Lampay, a Miña del Estero, da zona da Ulla, e vamos a seguir ca Muñeira do Oiro.
Pois voltamos ás muñeiras e contamos outra vez as nosas mozas do baile, a muñeira de Vila de Cruces.